Comezamos un novo programa. Moi bons días a todos. Que tal estamos? E benvidos, por suposto, o Estache Bo. Estache Bo que hoxe ten un guisazo, ten unha serie de cousas aquí. Mirade que con ingredientes de toda a vida, mira que podemos facer cousas diferentes, pero cousas de verdad. Guisos cun pouco de viño branco, con cervexa, hoxe cun viño mencía. Vale, como cocemos? Un pouco no forno, un pouco aí, tostamos, non tostamos, metemos fariña, como espesamos, que verduras empregamos. Pois hoxe facemos unha tapa de pa. Unha parte, a min, de carne que me encanta, vale? Que me encanta, que está aquí, alonxada neste cachiño da tenreira da vaquiña, e que ten moitísimo coláxeno, e que para estes guisos é maravillosa. Así que, comezamos con esa tapa de pa, o viño mencía, se fóramos franceses dirían a bourguignon, pero nós non facemos bourguignon, facemos outra cousa. Con que? Cun chisco de caldo, neste caso de carne, temos por aquí tamén uns portobelo, vale? Uns cogumelos espectaculares, temos por aquí esa tapa de pa, un pouco de panceta, neste caso sen afumar, temos allo, temos loureiro, temos pasta de tomate concentrada, temos perexil, temos un chisco de manteiga e fariña para facer un rus, temos tamén esas cenorias, esas cebolas, unhas trompetiñas negras da morte que lle chaman, espectacular, a trufa dos pobres e por aquí o noso viño mencía. Guisazo, Lidia, moi bons días. Guisazo que temos no Estache Bo. Que tal? Como vas? Iván, moi ben. Mima, vaya animal print que me traes Veño de hoxe. pandilleira hoxe. Ostra, pandilleira, di. Pu, pu, pu. Hai un vídeo que anda correndo polas redes que flipades. Pu, pu. Ah, sí? Sí. Son os pandilleiros tamén, dá igual. Algún que sea xome xa verás como me entende. Que non son tan xóvenes como miña nai que anda enganchado ao TikTok tamén xa verás. Bueno, non sou tua nai, canta xente. É unha cousa ben bonita. Bueno, mira, pandilleira non, estás guapísima. A mí me encanta, o animal print, a miña moza tamén lle encanta este rollo de botar así como tal, pero sen peles de animais, Non, sen historias raras. Mira unha cousa, que auténtico guiso o mencía temos hoxe, Isto ven dun guiso de orixe francés que lle chaman a bourguignon, un guiso a bourguignon que se vai con terreira normalmente e que ademais leva sí ou sí, eles botan de chalotas, eu boto un pouco de cebola, teño un pouco deses cogumelos e tal, que ten que levar sí ou sí, pero leva viño, nese caso da Borgoña, vale? Vou seguir falando e mentras vou metendo historia da Borgoña, que é unha zona onde se van uns vinos bastante bons, pero que non teña nada que competir os nosos mencías, van perfectamente. E o que vamos facer, neste caso, ten un par de peculiaridades e vou intentar achegarme bastante a ese clásico na receita, para que tamén nós a veces somos fieles o que queremos facer, pero pois podemos empregar outro viño, non pasa nada. Por exemplo, esta panceta seguramente non a teñan ali en Francia, pero eles empezan sempre selando un pouco eso e con ese cacho de carne. Carne, que aquí para min é o máis importante, carne que temos que empregar cortes que teñan ben de texido conxuntivo e coláxeno, vale? Pois, por exemplo, un xarrete, valería perfectamente. A agulla tamén valería, pero vai un pouco máis seca co xarrete. Neste caso, eu vou coller a tapa da pa, vale? Que tamén lle chaman llana en algún lado, non? Bueno, pois a tapa da pa, que é espectacular a nivel asado, a nivel guisado, miña nai fai no forno e queda espectacular. E a min encántame porque ten eso que che digo eu, tanto coláxeno que vai facendo tamén ese espesor na salsa. E despois, eu vou a facer unha reviravolta neste guiso hoxe, porque quero que, bueno, tamén lle demos un toque á cociña. A veces, cando eu comezo a facer as receitas para a xente, penso un pouco en vos e digo, bueno, vamos a dar tamén datos e cousas que teñan algo de sentido. Moitas veces, o que fai o francés, esa receita original, é botar fariña directamente na carne e selala. Moitas veces con ese tipo de selados, a tal queimamos a fariña, e moita xente que me di que despois torro demasiado a fariña e tal, a fariña cando se queima sabe mal.
Hoxe imos empregar un truco totalmente diferente para facer a mesma historia. A fariña vai estar, pero imos facer un pequeno rux, como se empezamos a facer un bechamel, vamos a botarlle un pouco de caldo e iso vamos a botarlle o guiso. Por lo tanto, vai levar ese espesor, vai levar esa remexida, pero imos controlar nesa fariña a súa cantidade como facemos. Así que, de repente, xa veredes despois cando este a facer, porque creo que vos vai a gustar, vou facer uns toqueciños desta pancetiña, vale? E a manteiga é por iso, non? Porque é unha receita francesa, non? Non, podría ser con aceite, pero neste caso, sí. Eu cando dixen, a veces digo, botolle e tal, eu dos franceses non copio todo, pero o que me gusta así, e a manteiga gústame moito. E aquí, por exemplo, despois de gornición, voulle meter un pouco estes cogumelos, estes portobelos. Entón, con un pouco de cenoria tamén, que teño aí cenorias demais, porque gusta a cenoria guisada, pero tamén me gusta cando salteamos un pouco. E con esa manteiga vai a dar un brillo especial, pero sobre todo para facer ese rux, e non botar a tal, creo que lle queda ben, e vai a dar un toque tamén bastante terroso, tal, que vai quedar bastante ben o guiso. Mira, para aquí, estas traballadas de pancetiña, mirade como traballamos un pouco, e que se poña a tostar. E así, como podedes observar, esta graxa que me vai soltando tamén me vai deixar traballar un pouco esa carne, vale? Que imos selar. E despois imos cas verduras. O guiso non ten moita cousa, simplemente coller os trucos un pouco. E despois hai xente que pensará e tal, isto pode ser facer no forno, vale? E xa fixemos un par de receitas ao forno, de carne, están moi ben e a min gústanme directamente, vale? Non vou a mentir. Pero tamén hai xente que me dirá, eso se pode facer ao forno tal? Non, os guisos de baixa temperatura, se facemos un chullo pequeno, tamén se poden guisar como se fixo toda a vida nas cociñas de leña, de lume, as nosas aboas. Veña, imos ca carne, imos a preparala desta maneira, isto botámoslo por aquí, vale? Facemos o seguinte, bueno, vou coller un segundo para deixar a grasiña. Non lle vou quitar prácticamente nada prácticamente, pero algo sí. Porque hai algunha que non a preciso. Venga, así que vou facendo un pequeno corte desta maneira. E isto, porque é un texido, este primeiro que estou quitando, que queda como medio fibroso, vale? E fai como encoira un pouco. E este sí que non preciso. Inda que eu como que non quito nada, eso vai levar por dentro que non pasa. E vai tostar aí, xunto con iso, xa agora. Vai facendo das súas remexidas. Mirade, esta parte, eso quitamos esta última. Nada máis. E agora cortamos cachos non moi pequenos, vale? Porque senón despois tampouco ten moito sentido, porque isto, na súa cocción, tamén merma bastante, vale? Sen problema ningún. Mirade, por exemplo, temos aquí a peza, non lle quito desto absolutamente nada, fago algo tal que así. Mirade, ese corte limpo, así che vai, e vou facer os cadradiños agora. Vou toquetear un pouco, por suposto, a miña pancetiña. Ten que tostar, pouco a pouco, directamente darlle un toque de sabor. Eles fano así e a min gustame moito, así que as cousas que me gustan sigo copiando, vale? E aquí, mirade, rápido e sinxelo, os cortes. Sen problema ningún, mirade. Aí, e aí, e aí. Importante, mira como che vai, como esa grasiña. Teño tal, aquí. Un pouco así, desa maneira, mirade, quero cortarlo un pouco tal, así deixo. Aí estamos. Mirade, cachos máis ou menos parellos, todos eles, con esa veta que ten de graxa, perdónade, con esa veta que ten de graxa por aquí. Mira, esta historia, isto que vai facer que esta carne quede perfecta no seu punto. Así que, nós, agora sí, quitamos isto empeza a fumear, baixamos un pouco de lume, collo aquí esta historia e vou apartar para que non se siga queimando e nesta graxa empezar a facer a carne. Agora sí, damos un toqueciño así. Isto xa está medio torradiño. Isto é casi como empezar para facer unha carbonara, Si ou que? Home logo, a min xa me podes dar así que xa o comía. Sempre digo o mesmo. Que che parece a receita? A ver, dame un pouco. Pouco de datos que teño aquí calada que estou empezando a falar da bourguignon. Guiso de carne. Haberá que probala. Xa sabes que o motivo para elixir unha receta ou outra non é unha xustificación nutricional, porque non só comemos en base a necesidades nutricionais, non? Bueno, sí, polo disfrute, non? Polo hedonismo. Claro, unha cousa é ter en conta as necesidades nutricionais ou ter uns objetivos, unha folla de ruta, que digo eu. Outra cousa é que sexa unha norma ríxida e que se non cumple unhas premisas non o podo comer, non? Vale. De feito, unha norma ríxida, por exemplo, que me atopa habitualmente esa de que hai que facer 5 comidas ao día. Que opinas? Eu non son capaz.
non sou capaz de comer 5 veces ao día, nin de coña. Vale, contame sobre eso que tamén me interesa. En xeral, as normas ríxidas en alimentación non adoitan funcionar con todas as persoas. E ten sentido, porque non todas as persoas temos as mesmas necesidades, nin sequera a mesma persoa todos os días ten as mesmas necesidades, non? Sí. Quitando xente que teña algunha patoloxía, como pode ser unha diabetes tipo 1, como pode ser un trastorno alimentario, ou persoas con neurodiverxencias que teñen alterada a interocepción, que é esa sensibilidade para percibir se temos sede, se temos fame, non? Que pode verse alterada. O sea, quitando casos así particulares, en xeral, deberíamos comezar a comer dun xeito máis intuitivo, máis que priorizando unha norma ríxida. Escoitando o corpo, non? Estás a falar deso. Nada de o que veña na libreta que me dixo que lin, que fulanito, que sabe Dios o que as necesidades que ten, senón o que eu vou pensando, sentindo. Claro, é como, nós non estamos a contar todos os días cantas veces temos que ir ao baño, verdade? Non estamos pensando, mira, hoxe teño que ir 5 veces ao baño. Non. Ás 9, ás 12 e ás 2. Bueno, hai xente que está moi estreñida e que ten intentando facer un horario tamén, Escoita, va, eu coñezo algún. Bueno, pero non é algo que normalmente pois identificamos que temos esa necesidade e vamos ao baño, non temos que estar facendo cálculos, ni contando horas, facer o pipí ou calquer cousa, sí, toda razón. Pero ca alimentación sí que facemos eso moitísimo. E de feito, ca cativada tamén, por exemplo, non? Se nos temos fame, pues, un cativo ten fame ás 4 da tarde, seguramente pues, tens que esperar que non é a hora de merendar, non? Entonces, o número de comidas non é... Que bo exemplo, o da hora... Non, teño fame, non, que non é a hora de merendar, que será a hora de merendar. E quen establece a hora de merendar? Un adulto? Tes toda razón. 5 comidas poden ser válidas un día, 2 días, 3 días para unha persoa, para outras persoas, pero é perfectamente válido tamén que sexan 6, que sexan 7, que sexan 4, que sexan 3. Ao final depende se estas comidas van acorde ás nosas necesidades nese momento. Perfecto, Lidia. Se teño fame, non teño que aguantala, teño que comela. Moitas veces pasa iso, non? Pois xente que almorza moi cedo, non? Por traballo, que almorza ás 5:30 da mañá, ás 6 da mañá, e ata as 3 non chega a casa para comer polo traballo. O mellor necesitan facer 2 tomas a media mañá porque teñen moitas máis horas, máis tempo, ou gastas máis un traballo físico, non? Evidentemente, ou directamente tamén quemas máis. Se tes un traballo físico, estaba pensando a xente que tal, terás que comer algo máis, non? Se que estás sentado. O sea, ten todo o sentido do mundo. Claro, pero seguir esa norma ríxida, pensar que temos que comer 5, moita xente aguanta fame, dicir, non, é que xa fixen unha media mañá, ahora tócame aguantar esta comida, porque senón como moito. Xa falaste algunha vez de aguantar a fame que non tiña sentido, pero tampouco tal, pois é máis ou menos o mesmo percorrido. Nin hai que aguantar a fame, nin hai que poñer horarios. Os horarios están tal. Ni se non teño fame, teño que comer porque din que teño que comer a esta hora. Eso é máis mítico. Nos rapaces pequenos, ponme enfermo, En serio, que discuto incluso na casa, cando me tal. Cando o rapaz, sabes que come todos os días, que non ten ninguna enfermidade. E que un día di que non quere comer, será por algo, non? O sea, o rapaz terá voz e voto para falar e para dicir, pois, hoxe apetéceme, mañán non. Eu, claro, evidentemente entendo eses nais e pais que queren que o rapaz medre, tal, non sei que, pero a veces pasámonos de verdad. Os rapaces saben perfectamente cando ten que comer ou que se ten fame. E se non, que aquí o digo directamente, porque pasa con meus sobriños e con tal, se vai 4 ou 5 días que non ten fame, ou tal, pasará algo, imos ao médico, pero meterlle, enchufarlle, o único que fai o rapaz, que xa falamos algunha vez, é collerlle teima a comida. Eu vexo, nos meus sobriños, e non me quero meter con nada porque falo da miña vida sempre, dame igual o demais. Eu vexo moitas veces que os meus sobriños están con certa xente da miña familia e comen menos que cando están comigo. Dígocho en serio. Voume de vacacións e come de todo, porque eu non estou. Queres comer? Non. Cando teñas fame, dime. Pum. A presión. Levo a Brais moitas veces, en plan, vamos nunha furgalla no Brao, que lle encanta andar por aí, non? E digo, eu nunca teño perda de para comer. E dime, teño fame? Tío, teño fame. E fame, xa está, e non pasa nada, e come. Pero non estou de seguido detrás del. Importantísimo que acabas de dicir, sobre todo cos rapaces, que a min, creo que isto que estamos a falar, que moitas veces os rapaces é raro que hasta ahora nos estén a mirar, vale? O único que estén de vacacións, no, pero a vos, vale? A vos, nais, pais, tíos, quilicua, tíos e tal, todos os que estamos pois postos tamén na crianza, porque non só crían os pais, sobre todo a min encantan os rapaces e tal, e os rapaces cando están de vacacións, tede cuidado con iso. Mira, esta carne a pique xa, un segundiño de nada, mira o que imos facer. Antes de seguir con eso, que interésame moitísimo que estás a falar, corto unha verduriña, vale? Se me pelas 2 cenas, mira, estas 2, porfa, 2.
se me vas pelando, maravilloso. Porque eu vou facer unha cousa, vou tostar rapidamente esta verduriña. E vou tostar tamén eses historias. Vou coller esta tapa da pá, mirade, que xa ten unha selada, non queimamos, non fixemos nada. Vou baixar agora o lume porque isto vai aguantando ben. Eso é maravilloso. E aquí che vai, mira. O máis importante de todo isto, como sempre, é non queimar a carne, pero darlle un tostadiño, como sempre sabemos. E o que fago aquí, eu directamente, é coller e dar esa choiva de cebola, vale? Así, como se vai aquí ahora mesmo, veña, fora. E agora imos facer un truquiño do que se estaba a falar, que é o máis importante neste guiso, para min, diferente o que facemos outras veces, vale? Non máis importante por guiso. Non. Unha cousa. O primeiro, temos esas cenorias que vou coller agora, esas dúas, traemos para aquí, e colles os meus allos e ese loureiro. Ves comigo un segundiño que vou ir directamente á perruquería. Deixamos eso aí un segundiño e collo unhas follas. Neste caso, loureiro e tomiño. Vale, as dúas. Loureiro, que xa renovei maravillosamente, e que con un par de... Este é grande, vou coller un par de... E con un par destas tamén, e con isto. Mira este tomiño, por exemplo, así. As ramiñas nestes guisos sempre ven. De feito, un día destes facemos un aparello que se chama buqué garní, ahora que estamos ca Borgoña, co historia e tal, que lle vai quedar moi ben, que é o seguinte, que é coller unha folla de porba. Non os vou a contar, outro día facémolo, peña. Oxe isto, directamente para tal. Non, porque senón adianto moitas cousas e non hai o efecto sorpresa. Mirade, aquí, o romeu, o tomiño, pa dentro. Seguimos tostando. Perfecto isto. O que fago eu é coller e meterlle, por exemplo, aquí, unhas traballadas ao medio, outra traballada ao medio, mirade, e outra máis, vale? Non me paso co corte, pero importante, que quede tamén gazociño. Cólleme o loureiro, porfa, e os allos para aquí para dentro que os vou a machacar e machucar. 3, suficiente, pero levan, esta cocción leva corto, porque ahora teño rollo, pero dentro un rato non vou ter, porque xa va a estar facer todo xunto. Mirade, estes cachiños, así, por exemplo, cadradiños, sen pasarnos para que non queden miolados de todo, para que non fagan papilla, pero para dentro, isto tamén. A cenoria aguanta un montón, por certo, o corte. Se a machucamos de todo, non, pero senón vai aguantar bonito. E de feito, o bonito destos guisos tamén é que queda así como acaramelado, meloso, cun cachiño que non sexa marmelada, pero que este no seu punto. Vale, aquí, ese loureiro, ese tomiño, ese romeu, aromáticos para hoxe, xa o ten. De feito, cólleme tamén o perexil, porfa. Vai para dentro tamén así en fresquiño. Sí, así. Machucadiño, facemos tal. Encátame a xente que di, espertan os sabores así. Ala, espertou. Eu creo que matas a historia, pero espertaron. Sí, é por un toque quente de aceites e cousas que din por aí. Veña, eso por aí para dentro. E agora, estas trompetiñas, esta trufa que vos comentaba, que é unha auténtica maravilla. Mirade, para dentro así tamén. Isto vai a dar un umami a este guisazo, que tal? Eu encontreinas e dixen, vai. Normalmente meten isto, non, pero o caldo sempre vai a estar moitísimo mellor con isto. E agora, que seguimos rustrindo, importante o de tostar un pouco as verduras, déixame coller estes allos, último de todo, cuchilliño, coitelo limpo, paca, e paca. Pa dentro tamén, veña, que se vaya facendo un pouco tostando sen presa agora, vale? Carne por un lado, a panceta polo outro. Cólleme, se eres tan amable, para aquí, que teño todo limpo, a fariña, a manteiga, o tomate, máis o viño, todo para dentro. Veña, xa veredes o que fago. Por aquí, un das cousas que non vos contei e que podría contarvos é o seguinte, isto vou deixar aquí. Xa veredes que cousa chula e como pensou a miña cabeza hoxe. Achégate a min que ahora vamos a estar aquí un ratiño xuntos. Vale, o primeiro, mentras estas tosta, despois botaremos o tomate, vai ir para aí, para meter sabor. Isto os franceses non o fan, pero nós punteamos sabor tamén con iso. Este guiso agora tosta, e agora hai dúas formas. Normalmente os franceses botan a mariñada toda a noite de verduras cortadas desta forma, máis ou menos, xunto ca carne. Meten o viño e deixan 24 horas aí. Claro, os taninos do viño, sea do Borgoña ou dunha mencía do Bos do Noso, da Ribeira Sacra, collemos, e que pasa con nós? Facemos eso, non? Metémola aí e colle unhas tonalidades así do viño. Pero só co viño. Pero, sí, co viño, claro, só co viño. Viño, ervas e verduras, vale? Neste caso eu, meter un cacho de carne aí, dixen, non vou facer así. Pero o que vou facer é ferver o viño para sacar un pouco de alcohol antes de meter aí todo dentro. Eso sí, imos quitarlle xa un toque alcohólico ao viño, porque nós o que empregamos aquí
tamén é a súa acidez, a súa tal, que é o que vai dar sabor, pero non pretendemos que teña alcohol como case sempre. Así que, o primeiro que fago é darlle unha pequena reducción para despois botar aí. Se ti tes tempo, vale, e queres meter de 24 horas que quede aí mariñando, non lle vai pasar nada, mal non lle ven. Vale, a carne, pois se a carne é máis seca, un corte un pouco menos nobre que este, como se tanto coláxeno, pois valería porque esa acidez métese dentro da carne e vai desfacendo. Vale, viño que comeza a ferver. Sí, ten lume, dende aquí sí. E agora, o truco que vos decía aquí un pouco é o seguinte. Vou botar unhas noces de manteiga nesta ola. E vou meter tamén, antes de nada, aquí, lume, nesta potiña pequena. Ben, ten un chisquiño de agua, deixa unha servilletiña, porque como vou botar a graxa, isto non pode pasar. Eu frejo, pero a veces pode quedar unha gotiña de auga, e non pasa nada. Facemos así, isto listo, toma para aquí, e moitas gracias, e collemos o seguinte, mirade, un pouco de manteiga para facer o rus e controlar absolutamente todo, tal e como vou facer agora. Porque a diferencia do rush ca bechamel é que a parte líquida, en lugar de ser leite, é un caldo. Non. Ou hai algunha diferencia máis? Ahora digo, mira, con esta un dadillo máis. Veña, e podría ser aceite tamén. Pon eso por ali, porfa. Non, acabas de facer unha pregunta bastante interesante, non? A rus é directamente a fariña con manteiga. É un rus, nada máis. Hai rus máis blancos, máis loiros, máis rubios, máis tal, que é como tostamos a fariña. Pero simplemente é iso. Por lo tanto, fariña. Exactamente, a partir de aí, se ti lle pos caldo, veluté. Ah, veluté. Se ti lle pos leite, vale, bechamel. E aí o sea, estaríamos que a rus xogando. tamén é a base da bechamel. Total, rus e tal, e como se empezan moitas salsas, moitos dos espesores, exactamente, vale. Eu aquí, o que fago agora é lume controlando. E antes, imos facer un pequeno paronciño para tostar esta fariña tranquilamente e que comece a ferver este viño. Así que o que fago é coller unha culler sequiña de todo, que teño por aquí sempre, e non me vou pasar. Agora controlo, que vos dixen? Vou controlar o da fariña? Sí, cólleme tamén, espera, un segundiño. Aquí, esta varilla. Vale, varilla por aquí. E o que facemos é, con manteiga xa tal, unha cullerada, así. Mais ou menos son como uns 20 gramos. Suficiente para a cantidade de líquido que imos meter. Temos o caldo tamén aí e listo. Polo tanto, comezo a facer das miñas que nada máis que tostar un pouco esa fariña con esa leite, déixame ese caldo, ese caldo é espesar. Vamos a espesar un pouco, eso ímolo meter despois aquí. Así que, deixadme tostando, nada, 1 minuto, 2 minutos máis. Esta historia, un pouco das verduras, e de seguido voltamos con isto fervendo, incorporamos todos os ingredientes. Cocción lentiña, unha gornición de nada, que son os cogumelos, e un guisazo mencía digno do Estache Bo. Veña que nos vemos. Lidia, teño todo máis ou menos no sitio, Casiña, xente, estamos listos. Mirade, aquí ese rus, acolletei un pouquiño de caldo directamente e o outro caldo veu pa aquí. Aquí nada, unhas gotas para facer, espera, que ides ver todos como está remexida. Deixádeme aquí, así vemos todos na casa tamén do que estou a falar. O espesante hoxe, en vez de tal, é isto. Mirade, unha veluté, vale? Unha veluté, pero pequena, concentrada, que vai ir pa dentro, vale? Sen grumiños, sen nada, ben chuliña aí. Temos viño fervendo, si o que? Veña, con caldo, o outro caldo vai para aquí, así xa colle todo quente. Ben, e nós aquí o que facemos é o seguinte. Collemos un chisco dese tomate concentrado, lume forte, e isto é ibanadas, pero gústame. Veña, dá un saborazo brutal. Eso para aí. Empezamos a remexer, e agora aquí só queda o de sempre, darlle sabor, sabor e sabor. Eso xa o dimos, con esa tostada, mira que verduras, mira que cor. Dicíame fai 3 minutos. Lidia, eu xa comía eso así. Esa verduriña tostada. Pois nós, o que facemos é o seguinte. Veña, esa pa dentro, que siga cociñando. Está crocante, pero xa deixou a súa grasa e vai seguir. Vale? Témolo aí, perfecto. Agora, nós collemos a carne. Deixámola tamén nese sitio, sempre os zumes da carne pa dentro. Mirade que isto xa ten sentido algún. Se queres meter isto no forno, poderías perfectamente. Hoxe, para que na casa saibamos que podemos facer as cousas de 1000 formas diferentes, facémolo aquí, no lume. Veña, pa dentro. Polo tanto, agora, o único que temos que facer é o seguinte. Mirade, deixádeme coller isto que queima e mete medo. Vale, isto por aquí. Sí, señorita. Temos isto por aquí. Sí, señorita. Isto por aquí. E agora, tan tranquilamente,
o que temos que facer é ir botando nese viño evaporado e, sobre todo, nese caldo. Este vai ser o caldo de cultivo do auténtico burguiñón do Estachebó. Neste caso de Mencía, que está xente dicindo pero como non o bebes, mete a palleta e un cacho de queixo curado e En lugar de caldo leva o viño. un anaco de pan. Non, isto é caldo e viño. Ah, é mesturado con caldo, vale. Estabas aquí, miña rula, cando fixen. Non, claro. O caldo está aquí metido. O caldo para que quecera e que isto ahora non colla corte de temperatura. Fun facendo o que dicía, metendo a súa... Que vou facer agora? Controlar canto máis ou menos quero e deixar un pouquiño para pouco a pouco que se vai deshidratando isto, meterlo. Eso sí, que facemos tamén? Para que fixemos o rus? Pois, o rus fixémolo para botar. Polo tanto, agora o que fago é isto, colocar o seu sitio, así, colocar todo para que este ben bonito. E botamos esta cremiña que acabo de facer, que é o espesante do que estábamos a falar fai un momento, vale? Eso é, aí. Polo tanto, nós non temos nada máis que facer aquí o tempo. O tempo, así que vamos coller esos cogumelos, esas cenorias, e vamos ir pelando, contorneando, porque dentro de 2 horiñas ou hora e media, que a carne creo que esta, ou ser esa tapa de pá, vai meter medo e vai estar perfectamente colocadiña. Vamos hidratando ao longo da cocción sen problema ningún e nós quedámonos aquí. Lidia máis eu, facendo esta contornada con ese cogumelo e con esa cenoria para nunha salteada final, facer unha gornición e nun chisclichasqui vemos como empeza a quedar isto. Vémonos agora, veña! Pois veña que tengo aquí derretendo un pouco de manteiga, vale? E cenorias pa dentro, mirade. Aí che vai. Lume un pouco para arriba agora. Non quero queimar a manteiga nunca porque saca como toques tostados que tampouco nos gusta, pero isto é unha auténtica maravilla. A min, se che digo en serio, isto é unha guarnición con un pouco de cenoria, un pouco de manteiga, un chisco de zumo de laranxa, para min eso sube todo aos teus. Metemos unha meneada neste wok tranquilamente e dentro de 1 minuto exacto ou 30 segundos metemos tamén ese cogumelo. Despois, se quero, sigue facendo o ruxe aquí. Ven comigo que este que velo, ven ti tamén, ven. Mira este guisiño, por favor. Mira esta carneciña. Mirade. Se aprieto un pouco aquí, que se me desfai. Que se me desfai, que está isto que mete auténtico medo. Isto sí que é un guiso a burguiñón, unha tapa de pá metida de verdad, con viño Mencía, con unha cousa que metemos o Estachebó que é cariño e que é cocción lenta e tranquilidade. E aquí, como case sempre, un pouco de sentido común. Esas verduriñas que estén no seu punto. Metemos tamén os nosos portobelos e agora xa veredes como salseando todo xunto e cun salteado de nada imos facer a gornición increíble en 5 minutos, nada máis. Perfecta. Como lle gusta a Lidia, para despois acompañar un guiso que parece que ten chocolate, pero non ten nada, o que ten é viño e moito amor. Vémonos empratando. Veña, home. Hoxe cociñamos estufado de tapa de pá ao viño tinto, estilo burguiñón. Comezamos dourando o entreteto para reservar e de seguido cortar a carne, salpementar e selar uns minutos. Na mesma tarteira engadimos as cebolas picadas xunto coas cenorias, unha folla de loureiro, perexil, as trompetas, romeu, tomiño e os dentes de allo para rustrir uns minutos máis. Ao mesmo tempo, poñemos o viño tinto ao lume para que reduza o seu alcohol e máis tarde integrarlle o caldo. E por outra banda, facemos un rus, derretendo unha pouca manteiga para engadir a fariña, cociñando uns minutos e incorporar un chisco de caldo. Co rustrido no punto perfecto, engadimos o tomate concentrado xunto co entreteto, os anacos de carne, o viño mesturado co caldo e o rus, para tapar e cociñar unhas 2 horas. Só queda saltear os cogomelos xunto ás cenorias, empratar o conxunto e a papar! E dalle guisos no Estachebó, guisos neste caso de tapa de pá. Ollo piollo co prato doxe, Que guisazo, que tranquilidade, con un rux aí a media potencia. E mira como colla a pancetiña a nosa Lidia. Como que non? Carne guisada con tempo, esos cogumelos e ese amor que facemos todo no Estachebó. Veña, burguiñón ou Mencía, a Buriño!